Ola a todos e a todas. Hoxe imos facer un tutorial sobre KineMaster. No meu escritorio estades vendo a icona que representa este programa. Ben, pois entro, nada máis entrar xa me dá a posibilidade de crear un novo proxecto, pois doulle a crear novo. Isto deixo configurado tal e como está, volvolle dar a crear. Ben, esta é a interface do programa. Entón, fixadevos nesta roda que está a man dereita, porque a partir dela, a través dela, é como faremos o máis importante deste editor de vídeo. Está, como vedes, activada a galería. Pois pico aí, en galería, vou a todo, vale? E busco a grabación coa que eu queira montar o vídeo. Neste caso, eu vou coller este vídeo. Se vos fixades, aquí no fondo está activada a icona de vídeos e non a de foto. Perfecto. Unha vez que meto o vídeo, que cargo o vídeo no programa, vale? Doulle aquí arriba a OK. Ben, e agora fixadevos que vou situar a barra encarnada xusto ao inicio do vídeo. Que vou facer agora? Pois como non quero que o meu vídeo comece directamente, voulle meter pois un título. Entón vou á galería, pero agora activo foto. En foto vou ver pois os recursos de imaxe que teño. Por exemplo, recursos de imaxe, para meter o título, por exemplo, veña, vou meter este que me gusta. De novo a OK. E agora volvome situar coa barriña vermella xusto ao inicio da pista e vou meter os títulos. Os títulos métense en capa. Volvo a roda, vou a capa e aí vedes que aparece galería, efecto, texto, pegatina e escritura. Pois vou ir a texto. Ben, unha vez que estea en texto, aí estamos. Ábreseme esta ventá onde vou escribir o título do meu proxecto. Por exemplo, Vídeo Nadal. Vídeo Nadal. Doulle outra vez a OK na parte superior, vale? E vedes que xa teño o título do meu vídeo. Ese título aparece como nova pista debaixo do vídeo que eu subín da miña galería. Podemos cambiar este título, facelo máis grande, máis pequeno, cambiarlo de tamaño. Bueno, aquí tedes un montón de posibilidades. Vedes que podo meterlle animacións, por exemplo, unha animación pop. Podo meterlle unha animación xeral, por exemplo, un pulso, un pestanexo. Podo meterlle animación de saída, por exemplo, deslizar hacia arriba. Dame pois moitas posibilidades. Queda moi chulo, por exemplo, meter un fondo a esas letras. Ben, pois xa temos entón aquí a pista do texto, que sería o título inicial, temos o vídeo, e podemos porlle música, por exemplo, situando pois xusto a raíña vermella onde queiramos meter a música, aquí en audio. E entón buscamos en interno, porque eu gardoas dentro da tableta, entón as que gardo na tableta pois están aquí. Base de rap, pois base de rap, vedela, aí está soando, pois doulle a máis e xa automáticamente xa me sitúa noutra pista. Doulle a OK, vale? E aquí vedes que aparece como unha terceira pista. Eu podo picando nela, movela para onde queira. E agora podo cortala porque resulta que é moito máis grande que o vídeo. Ben, agora marco esta pista que é a que quero cortar e doulle a dividir. Veña, divido, unha vez que divido, agora esta está a que quero eliminar, xa está activada de amarelo e doulle a eliminar. Moi fácil, que este caldeiriño do lixo, este colector do lixo, pois doulle aí e xa elimino. En canto a música, hai outro efecto tamén moi interesante. Se eu quero que entre pois así paulatinamente, vale, pois o que teño que facer é o seguinte. Pico directamente na pista de audio da música e sáeme esta pequena venta que estades vendo a man dereita. Ben, pois vou a envolvente de volume
E agora o que teño que facer é, imaginade que quero que a partir de aquí empece a baixar lentamente a música, pois doulle a este 0 que ten un máis, vale? Vedes que puxo aí un circuliño na pista de volume, de música. Ben, pois agora teño que pôr outro xusto no final, vedes que puxo xusto no final. Ben, e agora que o que fago? Pois vou facer que o do final vai abaixando así lentamente, e para iso o que teño que facer é baixar a 0 esta barra que está ao lado de onde metín esa coordenada. Unha vez que está a 0, vale, vedes, se vou para atrás vai subindo, iso quere dicir que cando chegue a este punto o volumen vai empezar a baixar, vale? E o mesmo podo facer aquí na entrada. Pois vou tamén a envolvente, vale, e entón ao mesmo nivel onde está o resto da música. O resto da música vedes que está ao 100%, vale, pois esta coordenada está no 101, vou na por tamén ao 100%. Aí, 95, bueno, ides vos aí calibrando 100%, xusto. Vale, entón, dende o inicio ata a segunda coordenada, a música vai ir subindo lentamente. Bueno, vedes aquí que hai unha coordenada que hai que borrar, vale, pois borroa. Puxenar sin querer ao principio, pero o importante é ese primeiro círculo grande, vale, a partir do cal vai subindo a música ata chegar ao segundo circuliño. A min tamén me gusta incorporarlle imaxes que se van superpoñendo por enriba do vídeo. Entón, se quero facelo, pois vou a capa, vale, porque todo o que lle poña por riba o vídeo, pois debo metelo a través de capa. E aquí en pegatinas, pois hai cousas moi chulas. Por exemplo, xa que este alumno está rapeando tamén voulle meter estes corazonciños. Pero vamos, que lle podo meter calquera cousa, vale? E aquí na barra de pistas vou indicando canto quero que estea superposta esta imaxe sobre o vídeo, vale? Pero podo subir imaxes que descargue da internet ou que teña na propia tableta, vale? Estas as que estades vendo están dentro do programa KineMaster, pero podes botar man de calquera unha, vale? Sempre se fai, iso sí, partindo de capa. E xa está, así teríamos montado un vídeo en KineMaster. Como vedes, é ben fácil, e o bo deste programa é que ten unha interface moi profesional, é un quiosco onde podes conseguir moitos efectos. Aí vos xa tedes que probar o que máis vos guste, descargar e incorporar. E se non, descargades na vosa tableta, no voso móvil, as cancións, as imaxes, os vídeos que vos consideredes oportuno e metédelos sempre dende galería. E como sei que vos gusta moito o tema das transicións, pois tamén lle imos meter algunha. Como se meten? Moi fácil. Vedes estes máis? Pois só teño que porme enriba del coa barra vermella e picar. Entón xa vos saen aí todas as transicións que hai, que son moi chulas, vale? Aí tedes moitísimas. Pois escolledes, escolledes. Bueno, eu o que quero meterlle unhos créditos, entón vou escribir, por exemplo, alumnado de primeiro da ESO, vale? Doulle ok, vedes que aí mo puxo, pero como non se ve nada, pois podo lle meter un fondo, vale? Para que se vexa. Aí está, activado. Ben, e agora, por exemplo, que pasa se queremos que eses créditos pois teñan animación? Bueno, pois poño ya animación, vale? Animación de entrada, podo lle pôr animación de salida, etc. Ben, unha vez que está o proxecto rematado, que teño que facer, é moi fácil. Vou esta icona que é un cadrado cunha frecha cara arriba, vale? Unha vez que estea nesa icona, e configuro como quero a saída, 720x24 cinema, doulle a agardar como vídeo, sáltame esta propaganda, pero doulle omitir,
e vedes que me está agardando o vídeo que me vai aparecer na galería, vale? Pois veña, imos a galería a ver se está. Galería, a ver, aí acaba de polo, vedes? Tal cual. Listo, aburiño.